Novas palabras aceptadas pola Real Academia Galega. Dende que comezamos o estado de alarma, escoitamos moitas palabras que antes apenas usábamos, pero algunhas delas non estaban recollidas no dicionario da Real Academia Galega. Pois ben, o dicionario acaba de incluir novo vocabulario. Agora podemos atopar coronavirus e COVID-19. Eran horas. Pero moito ollo, porque COVID-19 é feminino, a COVID-19, porque se refire a unha enfermidade. Ademais, podemos escribir todo en maiúsculas ou só con maiúscula inicial se o consideramos un acrónimo. Tamén se incluíron desconfinamento, desescalada, resiliencia e asintomático. Por outra parte, xa aparecía o termo septicemia, pero agora incluíronse os sinónimos sepse e sepsia. Pero tamén palabras relacionadas co traballo ou o estudo a distancia. Agora temos no dicionario teletraballo, pois menos mal. Se levo teletraballando todo este tempo e non era a correcta palabra, eu xa non sei que facer. E webinario. Web, de web. Inario, de seminario. Webinario, seminario a través da web. Digo cho eu.